sen cobrar. Traballo no fogar, todo día sen cobrar. Denunciar precisamente o lema da nosa campaña, non? A precarización do traballo dos cuidados. Entendemos que as traballadoras que se ocupan de todo o sector dos cuidados, tanto da axuda no fogar, como cuidados de meniños e meniñas, persoas dependentes, teñen un traballo que está completamente infravalorizado. De feito, nos simbolizamos, como ves, con mandís, ese traballo dos cuidados, porque entendemos que esa ferramenta de traballo supón inmediatamente un salario inferior a que se nos tivéramos unha bata, pois o que sei, de química, de ciruxán, non? Ou de calquera outra profesión. O traballo dos cuidados é algo que se precisa desde o momento do nacemento hasta a última fase da vida, hasta que o momento da morte, e que, por tanto, precisa estar no centro das políticas públicas. A situación que atravesan as traballadoras do sector dos cuidados é de absoluta precariedade, e máis, casi me atrevería a decir que en situacións de semi-escravitude. E depende, precisamente, da Xunta de Galicia, das administracións públicas, como os concellos e deputación. Por iso estamos hoxe aquí, diante da Xunta de Galicia, posible nun día na que as institucións se poñan crespóns negros, os crespóns violetas, non? Farden nesta data como 8 de marzo dese compromiso, non? Da loita contra a violencia machista, porén seguen a discriminar e abusar, non? E a exercer violencia institucional contra as traballadoras, en este caso, contra as traballadoras dos cuidados, non? Por iso estamos aquí. Entendemos que un sector enorme, 99%, por non decir o 100%, feminizado, e que, como podedes observar, está completamente precarizado, non? Entendemos que abonda xa de declaracións institucionais valeiras de contido, e o que ten que haber é un compromiso férreo, non, das administracións coa problemática dos cuidados. As mulleres fixemos en Galiza dúas folgas xerais, dúas folgas de mulleres, e non pasou absolutamente nada, non? Entendemos que vai sendo hora de que haxe un cambio real e que a problemática dos cuidados, insisto, este no centro das políticas públicas. Menos discursos e máis recursos! Menos discursos e máis recursos!